Uns 600 palistas daránse cita o vindeiro sábado en Ponte Mourulle, en Taboada, para celebrar unha nova edición do Campeonato Galego de Inverno Individual. Remarán a Saugar do Miño sobre a distancia de 5.000 metros. A cifra de deportistas supón un novo récord de inscricións con participantes de 40 clubes da comunidade, no que é a primeira competición do ano. O campeonato está organizado pola Federación Galega de Piragüismo e o Clube Cidade de Lugo coa colaboración de entidades como o Concello de Taboada. En el destacan equipos como Calla Actudense, Ría de Aldán ou As Torres, no que se refire á cantidade de deportistas. Segundo as crónicas da propia federación, será unha cita deportiva moi atractiva para os afeccionados, marcada por outro lado por grandes ausencias como a de Gabriel Pavón, gañador do ano pasado, e compañeros como a Roy Rodríguez e Rubén Millán, que se atopan nunha concentración de dúas semanas en Sevilla. Tamén hai algúnas lesións que mermarán algo plantel que abre posibilidades de vitoria para o resto de competidores e competidoras entre elas na categoría senior Tania Fernández e Tania Álvarez. Sen dúbida, unha xornada de deporte fluvial é unha proposta diferente na comarca para a vindeira fin de semana. Xa saben, a partir das nove e media da mañá, en Mourulle.